A Deputación de Pontevedra quere recoñecer ao talento da mocidade desta provincia, as pontevedresas e pontevedreses que son responsáveis, que teñen talento, que teñen iniciativa. Damos comezo a entrega dos premios provinciais á xuventude. As esculturas, os premios que entregamos hoxe tamén son de artistas emerxentes desta provincia, porque son feitos polo alumnado da Escola de Carpintería de Pontevedra, que tamén son grandes promesas daqui, da nosa provincia. Pesa tanto como promete, ou seja, é ben denso. Gracias á Deputación por premiar o talento emerxente, porque sempre son un impulso á motivación, por apoyar sempre á cultura. Que a cultura non se confina, que está moito máis allá e que la necesitamos máis que nunca ahora mismo. Porque nin a pandemia, nin ninguén conseguirá saciar a nosa fame de experiencias. Malia ser unha xeración, na miña opinión, moi castigada con ausencias, somos unha xeración de superviventes que creamos, que temos talento, e velaquí está a mostra. Nos entendíamos que estes premios eran un regalo para o conxunto da sociedade. Significaban abrir unha fiestra para que a xente tivera a alegría, a ilusión, o convencimento de que a mocidade desta provincia é moi, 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 moi potente.